O PP de Boiro denuncia a chapuza realizada nas obras de mellora do firme no cruce de Esteiro Amavi, en Cabo de Cruz, sufragada con cargo aos fondos do Plan Único da Deputación da Coruña de 2022. Segundo eles, esta actuación mal executada ao conectar as augas pluviais á rede xeral de saneamento está a provocar un mal funcionamento da depuradora municipal. O verano pasado asfaltouse a carretera Cabo de Cruz a Boiro, é un problema que había cas augas pluviales aquí na zona do cruce este de Esteiro e do Mavi, pois se recolleron as pluviales, non? A Diputación non se lle ocurre outra cousa que conectar, traer as augas pluviales e conectalas ás fecales que van á depuradora de Boiro, o que supón que esa depuradora, xa por sí castigada polo exceso de caudal que recibe, funcione deficientemente. Fai uns días o secretario provincial do Partido Socialista estuvo en Boiro dicindo que o tema dos peles era un grave delito ecológico, que estaban abandonadas as playas, e resulta que a Diputación Socialista e o Goberno Socialista de Boiro están tapando unha deficiente funcionamiento da depuradora ao meterlle estas augas pluviales, non? Dende o PP culpan ao goberno local de non defender correctamente os intereses da veciñanza, pois obrigará a ter que realizar agora, con fondos propios, unha nova actuación na zona para tratar de solucionar este problema, que pon en serio risco un dos bancos marisqueiros máis importantes da ría. O Concello Socialista de Boiro o que ten que facer é facer as súas gestións correctamente. Este cruce que teñía que levar o tubo hasta Playa Esteiro das pluviales teñía que haber sido sufragado cos cartos da Diputación, non? Así aproveitaban con unha boa gestión ca Diputación sería que meteran o tubo con cargo á Diputación, que se asfaltara e quedara en condicións esta carretera. Como ten que facer un alcalde que mira polo seu pobo? Pois ahora mismo, para solucionar este problema, hai que facelo cos cartos municipales, é dicir, unha obra que vai costar máis de 100.000 euros desde aquí, desde o enganche que fixo aquí a Diputación das pluviales conectadas a fecales, para levalas con un tubo de separativo e asfaltar esta carretera, pois vai costar máis de 100.000 euros.